Coriki. Ui. Bo, isto é ridículo. Sempre é 25. Foi 25 onte, foi 25 antonte e foi 25 o anterior. Así non avanzamos. Ocorre moi a miúdo. Avanzamos e despois, puf, estancámonos, todo vai ben. E despois, de súpeto, ups, ala, e comezamos a avanzar de novo. E que significa ups? Ups significa un tipo de invención xenial que move o progreso da ciencia e da tecnoloxía. Vexamos que temos aquí. Que queres dicir con puf? Ah, puff significa só puff. Preparado para engalar. Yoshi, ti crees que a escaleira de evolución puido quedar atrancada? Pois non o sei. Ti que crees? Pois eu creo que sí. Ao principio pensaba que o problema era só meu. E agora está claro que non hai progreso en ningures. Mira, ti ves algún progreso? Non, porque non o hai. É que nin sequera medran os dentes de león. Necesitamos un... ups. O inventor. ¿Qué foi? Sabía o Yampi, sabía. Sabe lo que? Temos que inventar algo increíble. Faremos o maior ups do mundo e o progreso será máis rápido do que foi nunca. Máis rápido que a velocidade da luz. Vale, que necesitamos? Necesitamos unha idea. E que se necesita para ter unha idea? Cerebro. Vostedes cerebro, patas. Iso son as... Non son as, son mans. Necesítalas para poñer en práctica as ideas xeradas polo cerebro. Estamos a piques de inventar algo xenial. Só temos que saber o que. Porque... Ai, me espertaches, Yampi. O certo é que non o sei. Ben, vos esperad aquí, rapaces. Eu vou fabricar unha idea. Xa, claro. Ups. Ai. Ups. Que logo? Xa o tes? Ainda non, bo. Por que non me traes máis auga quente? Ups. Que foi? Que ocorre, Yampi? Ocorreuseme unha cousa. Quizáis a invención máis importante de todos os tempos. Ai, mi madriña, é increíble. É que non sei como explicalo, é fantástico. Ai, que emoción. Inventei algo máis xira como un... xa sabedes, non? Sabedes que? Case mellor vos fago un debuxo. Ups. Ups. Tra la la la. Ups. Ups. La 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 liro. Ups. Tra la la liro. Non vos lo ensino, ala. Non vos ensino nada, ala. Xa está ben, voume e destruirei o esbozo e os dibuxos. Vale, ensinareivolo. Ainda non dei cun nome para el, pero... hai que sentarse aquí, facer forza nos pedais, mover o guiador, e isto de aquí fai rodar a roda de diante e móvese. Mellor aínda, que mova de atrás. Pois sí, se cadra mellor que mova de atrás. Pero iso é unha bicicleta. Unha que cleta? Bo,
Mira ti, inventaches unha bicicleta. Sí, unha bicicleta, por suposto. Pero, que é unha bicicleta? Veña, Jampi, sei que nunca viches unha bicicleta. Lé algún libro, vache axudar. Ai, mi madriña, non entendo. Que queredes dicir? De verdade que xa se inventou? Ai. Esperade, rapaces, ensinarei volo meu outro gran descubrimento. Veña, ai, por exemplo, vale, debuxamos unha cruz aquí, e un cero, e despois outra cruz aquí, e así. 3 en raya. Exacto, 3 en raya. Pero, que é o 3 en raya? Jampi, non sei que me sorprende máis, se a túa imaginación ou a falta de información. Veña, és de outro planeta ou que? Non podo creer que me espertaras para isto. Ai, é un xogo antigo. Un xogo moi antigo. É moi raro, pero podemos probalo. Teño algo máis para vos. Un baile que dará a volta ao mundo. O seu creador ensinarávos como se baila. Ups, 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 tararara. Ups, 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 tararara. Ups, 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 tararara. Ups, tarara, tarara, tarara. Pero iso é un tango. Ai, sí, é que é un tango.